Moitas veces me teño preguntado en que época histórica me hubiera gustado vivir de non ser en esta. Tal vez no século XV florentino con todo o boom artístico do Nacemento, ou tal vez na Grecia de Pericles, ou por que non no verán quente de París de 1789. Penso que o seguirei pensando unha temporadiña. E a vostede, por exemplo, en que época histórica lle hubiera gustado vivir? Nos Picapedras. Pasaría yo ben nos romanos. Cos dinosaurios porque había menos homes, podíase vivir mellor. Home, a min cando eran os celtas, porque pasábase moi ben, e como visten e todo, e como vivían. Bueno, na Edad Media, polas grandes comidas. No 60, porque hai moita música moderna e hai moitas mozas guapas. Eu penso que no século pasado, non? No tempo de Rosalía. Era todo máis poético, máis bonito. Ai, cegada non me interesaba. Por qué? Eu penso a dos griegos, porque era unha cultura moi boa naqueles tempos e ademais tiñan unha educación fabulosa que non se conserva hoxe aqueles principios, non sei, por moita razón. Cando houve as primeiras máquinas de vapor. No ano 3000 porque é todo máis moderno, hai máis as cousas son todas automáticas, é todo moderno, eu que sei. Marchar con Cristóbal Colón na barca, subir no barco con Cristóbal Colón. Sen dúbida, unha das grandes eivas da nosa cultura frenética é a falla de memoria histórica. A falla de referencia de outras épocas fai que caigamos en erros como pensar que o verán é un invento contemporáneo e que o veraneo e a vacación é froito dos polos de desenrolo. Pois non. Resulta que polas nosas investigacións podemos afirmar que o verán é unha época con tanta soleira como a mesmísima primavera, con tanta tradición como o inverno e con tanta rutina como o outono. Como este é un programa divulgativo, que non un chiste calquera, o que imos facer nos vindeiros 30 minutos é amosarles a vostedes, sin que lles coste ningún can, como era o verán noutras épocas históricas. Para iso contamos con este artiluxo, maravilla entre as maravillas da ciencia e da tecnoloxía, que nos levará ao momento e ao lugar que nos lle pidamos. Todo para conseguir máis cultura e, sobre todo, máis ozono. Están listos? Sí? Pois, adiante, máis ozono, por favor. Mudan os tempos e mudan as vontades, pero as verdades permanecen. O certo é que o sol, malia as quendas, segue a parecer cousa divina. Toda a verdade sobre o diálogo norte-sur. Antes das autovías foron as mariscadas, e así nos loce o pelo no cabo do milenio. Arqueoloxía ou barbarie. Unha autorizada voz científica contribúe a calexear posturas e a desasnar moitedumes. Tan espabilados como nos criamos e agora resulta que atos nosos devanceiros nos aventaxaban mesmo na publicidade. Recentes estudios demostran que eles sabían latín. De ruada a luada, toda a información que vostede precisa sobre a transición do esclavismo ao feudalismo indumentario a través do baño. A cabra tira ao monte e o monte tira da cabra. Arrieiros somos, da auga vimos e ao cabo a ela voltamos. Todo isto estéreo e mono, tratado por Mais Ozono. Moito antes de que existisen o calendario laboral e o calendario escolar, existía o calendario solar. Os nosos primitivos rexíanse exclusivamente por el. Non sabemos se os homes da Idade de Pedra facían unha división estricta entre o tempo de traballo e o tempo de vacación. O que si sabemos é que, como tiña unha especial adoración polo sol, ocupaban moita parte do tempo estival en facer culto ao astro rei. Precisamente por iso, para eles, o verán era algo así como unha estación mítica, máxica e sagrada. Se se fixan, non hai moita diferencia con moitos dos nosos contemporáneos, non lles parece? Dende a noite dos tempos, o verán foi a época máis agradecida para viaxar, cousa que xa facían os primeiros poboadores do planeta cando chegaba a calor, se ben os seus desplazamentos non eran moi grandes debido ao baixo nivel de vida da poboación. A vida no comezo da humanidade, aló cando os animais falaban, tamén estaba chea de axitacións, e cando as condicións naturais o permitían, tamén os homes procuraban descanso. Os movementos demográficos eran daquela continuos, pero só os máis fortes podían viaxar con aloxamento seguro. Eran os tribos dos e das rolotes, que levaban a rolos polos montes as pedras das súas moradías.
A nosa terra comezou a ter identidade cando se convertiu no confín dos verdes campings, que asentados nos altos ou en plácidos lugares das Mariñas, acollían nos meses da calor a poboacións chegadas de moi distintos lugares. As primeiras Citanias foron centros de vacacións, lugares onde había divertimento e xogos. Un dos máis extendidos era a Pedranca, que hoxe pode parecernos foráneo. Na Idade de Bronce, o ideal da beleza impuña o escurecemento da pela a toda costa ou a toda cotra. Os que non dispuñan de cer para deitarse ao sol procuraban mellorar a súa presencia producíndose manchóns e negróns por métodos artificiais. Nos lugares de ambiente, os vacilóns locían os seus aparatos de alta fidelidade e os que tiñan forzas dedicábanse ao ligue. As mulleres non se preocupaban tanto dos ligóns como a dos adolescentes inexpertos que, carentes de outras técnicas, crían no amor a primeira vista. Mentres as mulleres aproveitaban as circunstancias climatolóxicas favorables para recolleren froitos silvestres, os homes divertíanse poñéndose cornos e máis cornos, costume que, ademais de facer a calor levadeira, facían máis fortes os lazos sociais. Os poboadores máis selectos dedicaban o seu lecer ao turismo cultural. Os lugares de exposición tiñan horarios de visita ininterrompidos e neles estaban permitidas todo tipo de actividades. Andando o tempo, había xa ricos e pobres, como demostran os restos arqueolóxicos. As clases sociais máis elevadas practicaban a etiqueta e visitaban lugares luxosos nos que se practicaba o xogo. Como moito despois, os apaixonados perdían xoias e adubíos. Quen somos? De onde vimos? A que praia iremos? Moitos din que somos auga e que a auga volveremos. Outros din que somos terra. Isto non é ningunha cousa nova. O que sí é novo, o que sí forma parte da nosa cultura contemporánea, son estos dos chiringuitos, os bronceadores e os bañadores. Pero antes, moitísimo antes de que nos fósemos á praia, os primeiros homes que pisaron a terra xa se atreveron cos primeiros chapuzóns e tamén cos primeiros bogavantes. Porque primitivos sí, pero parvos non eran. Se te agachas é porque algo bo debes ter. Ven pa cá, chaval. Cinti! Iuhu, Cintolo, que andas a facer? Non me trabes! Quieto, que estou armado. Vaya, vaya, vaya. Estou armado. Teño poder! Esta é a miña terra! Este é o meu mar! Este é o meu poder! Vilma! Cinti! Vilma, temos manduca! Oh, Cinti! Chámame Cintolo! Querida. Oh, Cintolo, es tan valeroso, meu amor. É listo. Acabo de inventar a política. Pero eso é un marisco, Cinti. Queres decirme que diferencia hai entre marisco e política? Ai, meu querido cromañón. Ai, un homo sapiens como a ti. Anda. Ai. Vilmiña. Vamos, que teño unha fame ancestral. Oh, Cinti. Vaya portor, os íberos. Xa me tiñen avisado a min os huevos que aquí había movidilla. Ei, ti, vai falar con Viriato que cando vos estades por aquí non se sabe nunca que intención traedes. Nosotros
Ni jalén, ni jalarén. Nosotros hace trato. Barato, barato. No molesta. Molestar. Marcha de aquí, Fenicio. Larga de aquí. La marcha, Fenicio. Marcha, marcha. Barato, barato. Barato, barato. Pásame unha extremidade. Bona. Toma, meu amor. Non me gusta nada esta xente. Nada, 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 nada. Antonio de la Peña, sabemos que os homes primitivos eran nómadas, movíanse dun lado para outro. Esta transhumancia era máis frecuente no verán, había máis movimentos? Que máis quixéramos que saber eso? Si faz cada pregunta que manda truco. Sí, sabíamos que sí, que por lo menos os máis antigos primitivos, os primitivos máis antigos de Galicia, eran nómadas, pero eran nómadas, teñan un nomadeo obrigado, non? Normalmente por culpa da fame, tiñan que ir detrás dos alimentos para poder aproveitalos. Pero como era a pregunta exactamente? Pois era que se estes homes no verán movíanse máis dun sitio para outro. Bueno, eso depende do tipo de economía que tiveran, non? É dicir, se unha economía de tipo depredatorio, de cazadores, por exemplo, tal, dependía dos movimentos migratorios das especies que tuveran que consumir. Se fosen xa lixeiramente estabilizados, como pode ser unha economía de tipo agrícola, pois entonces tamén dependería do tipo de cultivos. Lamentablemente non sabemos, non podemos saber eso porque ainda nos queda moito por traballar en este campo. Claro. Parece que era unha especie de viaxes organizadas, non? De tour operators, casi. Claro, a fame organiza moito. Bueno, pues se supónse que serían pequenos núcleos tribales, bueno, tribales entre comillas, non sabemos exactamente cal era o tipo de organización social, que pulularían dun lado para outro polo territorio, pois buscando esa vida. Polo tanto, as viaxes organizadas ou as axencias de viaxes, chamémoslle así entre nós, eran unha especie de organización dos homes previa á aparición dos estados, ou algo así. Bueno, pois, se ti o dis, probablemente fose así. Se non é vero é bene trovato, non? Sí, é unha hipótesis moi bonita, por certo. Había asentamentos distintos para o verán e para o inverno, para eses homes primitivos? Suponse que sí, nós non atopamos ningún que podamos decir con absoluta seguridade, pero vamos, tendo en conta os factores climáticos, evidentemente os asentamentos en inverno tiñan que ser lixeiramente distintos e diferentes os propios xa da canícula, non? E o que se chama turismo de masas ou grandes movimentos de xente a un sitio determinado, cando poido aparecer eso? Por exemplo, cando os Xogos Olímpicos en Grecia? Home, non sei, en Grecia sí, supóse que os Xogos Olímpicos... Precedente do 92, non? Por suposto, 92. Pero así como viaxes organizados, digamos, grandes movimentos de poboación, non? Pois, bueno, aquí en Galicia temos o famoso mito dos celtas, non? Que según a historiografía do século XIX chegaron aquí en masa no século V a.C., todo un pobo aí cargado con todos os seus enseres, pasaron pola pedra a todos os auténticos galegos que suponse que eran os que vivían aquí e se asentaron aquí. O sea, fixeron un camping, llenon de camping por aquí. Claro, evidentemente isto é un mito, de isto non hai nada, pero vamos, quero dicir que normalmente a xente o que entende por a realidade social etnoxénesis de Galicia é precisamente esta. E bueno, sí, terían os seus campings, pero logo habitaron os castros e toda esa historia. Pero digo que isto é un cachondeo, é dicir, a cousa non son así, nem moito menos. En todo caso, podremos falar de lugares de moda ou sitios como ao mellor Stonehenge ou algo polo estilo, lugares onde acodían bastante porque tiñan certa maxia, non? Claro, sí, sempre hubo lugares sacrales, por exemplo. Ti citabas o de Stonehenge, aquí en Galicia, pois bueno, parece ser, polo menos polas testemunhas que temos dos romanos, que había certos lugares cunha tradición religiosa, non? Non sabemos moito máis, nin tampouco vamos a empezar aquí a decir cosas raras. Pero bueno, tendo en conta que estamos na Guardia, temos aquí o famoso poboado de Santa Tecla, pois mira, é un... Antes de pasar a publicidade que xa nos está agardando, en que momento podemos empezar a falar das viaxes como a prazer? En que momento histórico? Como a prazer? Eu penso que non creo que antes do século XVIII, que cando certo tipo de xente empleza a utilizar o placer debidamente, digamos. Moitas gracias, seguimos a publicidade. Seguimos a falar despois con Antonio de la Peña. Quosque tandem, Catalina, in aspectu lacteo permanere. Sol solis, oleum mirabile, pigmentum pellis tuae stimulat, et equilibrium eae regenerat. Sol solis,
filtrum ut sub solem requiescas impacem et nigrum habeas corpus. Sol solis, ut placidam sit pelem tuam ab oculis altris, et non solam pervoages per hora maritima. Sol solis, filtrum ut sub solem requiescas impacem et nigrum habeas corpus. Os días pasan, os tempos cambian, andamos polo mundo navegando mares e calendas e pese a tanta mudanza parece que pouco cambia, parece que sempre seguimos igual. Na Idade Media, por poñer un caso, tanto na alta como na baixa Idade Media, cabaleiros e donas andaban polo mundo facendo uso da natureza como mellor lles viña en gana. Ou algo así, mellor que non lo conte a nosa máquina do tempo. ¡Brunilda! ¡Brunilda! Princesa de Camfort! Que tes, meu senyor? Meu poderoso, invencible e forte, señor. ¡Parálise! ¡Anda, Brunilda! ¡Fai algo! Pero, meu señor, non serán as febres contraídas na derradeira cruzada? ¡Que va, muller! ¡Que va! Anda, vai mirar aí en Alfonso a ver se queda algo de linimento antes de que me solidifique. Ai, non, meu señor, solidarízome con vos. Non permitirei que se solidifique o meu rescatador das 7 linguas do dragón. Brunilda, déixate de florituras agora e tráeme o 3 en 1. Ai, mísero de min, mal pocado eu. Tantas e tantas batallas libradas para ficar así, inmovilizado con tanto ferrín e tanto ferruxe. Aquí tes, meu amor. Brunilda, os tempos non son chegados, pero un día haberá en que os defensores da cristiandade non vexamos a nosa gloria empañada por tan pesada lousa de tan... ¿Mundana? Gracias. De tan mundana vestimenta. ¡Ja, ja, ja, ja! ¿De qué me sona a min eso, Artús? Artús, que revelador. De Shakespeare, quizás, tal vez, do centro, dramático galego. ¿Qué? ¿Acabáramos? Brunilda, nena, hay que ir a coger las entradas del Teresa Herrera, que no hay papel en el váter. ¡Ay, ja, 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 ja! ¡Ay, Brunilda! ¡Ay, meu amor! ¡Brunilda! ¡Brunilda, al bosque! A nosa máquina do tempo trouxonos de novo a 1990, mes de xullo, e a Xunta Antonio de la Peña que nos vai seguir a falar do turismo e do veraneo noutras épocas históricas. Tanto que moitos despotrican contra os guiris e contra os turistas que veñen por aquí nesta época, e que sería de Galicia se non fose polo turismo xacobeo, que hai polo menos uns 10 séculos que ven por aquí. Sí, señor, pues ten toda a razón do mundo. Galicia non sería o que actualmente sin asistencia previa do Camiño de Santiago, sin a invención do sepulcro do apóstolo e logo, posteriormente, sin todas as viaxes organizadas que falábamos antes, pero xa relacionadas co mito xacobeo, evidentemente. Foi na Idade Media cando naceu a hostelería e a restauración? Home, xa os romanos sabían bastante desto, que conste, pero vamos, se cadra xa na Idade Media, pues retomaron un pouquiño pues toda esta tradición hospitalaria de Galicia e logo, bueno, pues misturándolo con a tradición xudeo-cristiana, claro. Na Idade Media foron os monxes, non? O sea, a hostelería estaba un pouco vencellada á religión. Cando pasou a ser máis laica, non houve así enfrentamentos ou problemas? Que eu teña noticias, non. Habería que ver se hai algún códice por aí onde se reflexe algún tipo de conflicto entre o poder sacral e o poder, digamos, económico do momento.
pero vamos, en principio, que eu sepa, as cousas se levaron bastante ben e, de feito, hoxe en día os monxes volven outra vez a retomar as hostelerías e demais porque é unha boa forma tamén de sacar adiante todos estes mosteiros que temos por aí abandonados. Hubo consenso, polo tanto, no traspaso de poderes hosteleiros. Polo menos non hubo conflito evidente, digamos. Agora que falabas dun códice, citaches un códice, o Códice Calistino foi a primeira guía turística de Galicia? Eso din, mentras non apareza outra, parece ser que sí, que explica moi ben como era Santiago naquela época e o que tiña que facer os peregrinos, como facían, e como funcionaba o Botafumeiro, toda esa historia, según parece. É unha guía completa, non? Non sei, non son especialista en cousas medievales, ou quedo un poquinho antes, na prehistoria, que me parece incluso máis interesante que o medieval. Alfonso X nun poema que ahora non lembro falaba de unha especie de recompensa polo mes de maio a certos cabaleiros que tiveran méritos para conseguila. Sería esa primeira paga extra de verán? Volvo a repetir que todo estaba inventado antes. É dicir, pagas extras, todo tipo de pagas, é dicir, o salario, toda esa historia, xa os romanos o coñecían moi ben. De feito, o nome salario ven de solidario, do que se lle daba aos soldados e tal. Os romanos tampouco inventaron moito, non? Normalmente copiaban todo dos griegos, non? Pero vamos, quero dicir que de toda a tradición greco-romana ven a nosa sociedade actual. Moito me temo que non estamos inventando nada, estamos modificando cousas, pero que cousas que non houberan inventado antes, ou polo menos posto as bases, os gregos e logo posteriormente os romanos, poucas hai, Nada hai novo baixo o sol. Antonio, os primeiros turistas, tal como hoxe entendemos a palabra, serían tal vez os románticos que tiñan así moito afán por coñecer o mundo? Pode que sí, pero sempre houve algún pringado antes. Eu penso que xente así que lle gustase ver non sei, paisaxes novas, novas terras e tal. Home, eu recordo agora que o primeiro que teño así noticia pode ser o famoso Imilcón, como era este... En fin, deixémolo así. O famoso Fenicio que deu unha gran viaxe que descubriu moitas novas terras e tal. Home, algo de turismo facía, de feito estaba buscando cosas novas, non? Moitas gracias, Antonio. Espéranos de novo a publicidade, a nosa publicidade. Tonsura protege da queimadura. Camping, praia, paga extra, familia, meteoroloxía, moitas son as variables que constitúen o verán. Claro que para algúns espíritus románticos enseguida se enche o ceo de nubes mouras e se desata a tormenta. Vivos que vivos van, difuntos que o mar arrouta en perpetua agonía. Aire mareiro, sol ermiño, aquel vento... Non. A ver... Vivos que o vento leva, aire difunto e mareiro que o mar concede. Non, tampouco. A ver así. Solermiño difunto que arrouta marexío. O agoniante aire que vivo ven e morto vaise. Abelardo, quixérame bañar. Darme un chapuzón. Vento que Que? Oh, infelice. Oh, mísera de ti. Olla, Casilda, o aceno montaraz das ondas que o vento concede. Olla a morte en cada pálpito, en cada hálito, o infinto. A balamba da mara nunca. Pásame a pistola, querida. Quero darme un pistoletazo aquí, na larga. Pero, Abelardo, xa sabes que che retiraron a licencia de armas logo da última intentona. Daquela, pásame a cicuta. Nin gota, min perpetuo amor. Nin gota? Ningunha pizca? O vento levou na, Abelardo. O vento sería o fresco.
Estaba seguro que ainda quedaba para fin de semana e ainda sobraba algo para os amigos. Meu amor, non sofras. Viciosilla, viciosilla. Xa sabes que non sofro, meu amor. Dende o mes pasado que non. Bueno, dende o último xoves. Meu amor, entreguémonos ao mar. O mar? Carape, coa viruxe que vai. En fin, todo sexa pola causa. Unha das constantes que se mantivo inalterable ao longo da historia foi que en calquera época no verán os homes andaban máis lixeiros de roupa, con menos peso encima, vamos. Eso fai que a pouca roupa que levemos encima cobre especial significado e por un simple detalliño xa te poden tachar de elegante ou de hortera, de anacrónico, de vanguardista ou do que lle cadre. Pouco e ben é a máxima ideal para a roupa de verán e en especial para a roupa de baño. Claro que o criterio de ben variou varias veces ao longo deste século, polo que podemos dicir que o século XX é o da muda das mudas. Ok, Choni. Cando, a principios deste século, os baños de mar comezaron a ter predicamento entre a xente de ben, a industria da confección ocupouse de que os traxes de baño estiveran á altura do que foi a presentación en sociedade, a posta de longo, dun novo espacio de lecer. Non todo o mundo se atrevía a ensinar os novelos, nin os brazos, só a xente de ideas longas e os traxes de baño, nunca mellor dito, correspondíanse coas ideas dos bañistas. En poucas décadas, a praia foise facendo un lugar máis frecuentado e a indumentaria reflexou de algún xeito as inquedanzas sociais daqueles anos. Os traxes de baño caracterizados pola discreción víronse sustituídos por modelos que, no caso das mulleres, lembraban orgullosamente a súa condición de igualdade. Mentres, as perneiras dos traxes masculinos agoiraban que os novos tempos estaban por deixar os homes en panos menores. Segundo a relación da xente co mar se foi facendo máis cotiá, a idea da representación social viuse sustituída pola de intimidade. Os bañadores dos anos 60 empezaron, xa que logo, a reproducir os patróns da roupa interior. Os homes locían grandísimos calzóns e as mulleres empezaron a levar atrevidísimos bikinis que combinaban a fantasía cromática cos modelos e realces propios da lencería do tempo. A moda de baño non volveu contar con alteracións de importancia ata despois da crise do petróleo e dos tempos do crecemento económico cero. A importancia do aforro reflexaron ben os modelos tanga, dos que se poden facer 6 coa tea dun gran calzón anos 60. Nos modelos femininos aínda se maximizou máis o mínimo, ata chegar ao topless. Despois dos tempos do tanga e do topless, todo parecía indicar que os bañistas ían quedar como no comezo do mundo, pero antes de que a elegancia se reduza a nada, retornará a larganza textil. Vai tratarse de convencer a xente de que volvan gastar os cartos en novos modelos para o verán, de aí o troco máis por menos ou máis polo mesmo prezo. Pero iso sí, os prezos polas estrelas. En resumidas contas, que desde que o primeiro valente lle deu por capturar algo tan horroroso como un centolo e debullalo ata hoxe, que moitos din que xa pasan de pura fartura, cada cambio social foise notando no xeito de tomar o sol, de comer, de nadar e de guardar a roupa. Espero que este programa lles fose instructivo, porque como decíamos ao principio, faise necesario de vez en cando voltar a vista atrás, mirar a historia para aprender a coidar máis do noso. Porque queremos que sempre haxa máis aire, máis alegría e, por suposto, máis ozono. Ata a semana. Adiós.